Dous son os episodios da tradición xacobea que se repiten nos temas pictóricos na Catedral de Santiago: a traslatio e a inventio. É dicir, o traslado do corpo do apóstolo Santiago ás terras de Galicia e o achado das súas reliquias. Logo do martirio do apóstolo en Xerusalén, os seus discípulos, Teodoro e Atanasio, levan o seu corpo ata o porto de Iafa, dende onde emprenderá unha milagrosa travesía ata Iria Flavia. Esa viaxe nunha embarcación sen tripulación, os enganos da raíña Lupa ou o traslado a Compostela conforman unha historia envolta en lenda e misterio que Manuel Arias Varela plasmou na bóveda plana da antesala capitular en 1780, unha obra considerada o broche de ouro do barroco compostelán. Tamén existen numerosos exemplos deste episodio na pintura contemporánea, como o momento do desembarco que Raimundo de Madrazo representa en A traslación dos restos do apóstolo Santiago á Sé de Padrón, de 1859, considerado como a súa primeira obra coñecida. Tamén Juan Luis López pintou o traslado do corpo do apóstolo Santiago como parte dos paneis composteláns para a Exposición Iberoamericana de Sevilla de 1929. Mención especial merece a obra de Modesto Brocos, As tradicións do apóstolo Santiago en Galicia, de 1899, que, disposta en forma de tríptico, representa a predicación de Santiago, o desembarco en Iria Flavia e o instante previo á inventio, seguindo o relato de Xelmírez na historia compostelana. Esta representación do sepulcro con luminarias tamén se pode ver no proxecto de vidrieiras para a fachada do Obradoiro, atribuída ao mesmo autor, así como na pintura situada sobre a porta interior do Pórtico Real. Pero quizáis a representación máis coñecida da inventio sexa a miniatura que contén o tombo A, feita no século XII, que representa ao bispo Teodomiro no momento de confirmar o descubrimento da tumba do apóstolo e dos seus discípulos xunto cun anxo turiferario no antigo mausoleo. Esta imaxe iniciará un modelo iconográfico que se seguirá durante séculos, como a inventio de Laureano Cao Cordido, de 1880. Todas estas representacións testemuñan a relevancia do culto a Santiago e a súa evolución ao longo do tempo, adaptándose a cada época e consolidando a súa presenza no legado cultural e artístico da catedral. Un relato visual que combina fe, historia e tradición.